10 minutos a las 11 da mañá. Estamos na segunda hora xa de programa, 3 horas que dedicamos a información, a actualidade, as entrevistas, a pasar un rato aquí na radio local de Compostela. E agora imos falar dun evento que se vai celebrar, avisamos con tempo, se vai celebrar, xa foi feita a presentación oficial e todo isto, pero de contra a fin de semana, concretamente dende o venres ata o domingo. Chámase Compostela Street Festival. Tes toda a info, por se queres indagar en compostelastreet.gal. É un festival, é un encontro de cultura urbana, pero así, potente. Onde se celebra? Pois en Santiago de Compostela, Compostela Street Festival, vamos. E teño por aquí a un dos organizadores, penso que son dous, por lo menos a metade, poido achegarse ata aquí nesta xornada de luns. Alberto Muiño, moi bo día, benvido. Bos días, moitas gracias. Como estamos? Así, na antesala de... Pois ben, tranquilos, co traballo feito, e agora, pois nada, acabar de poñer toda a zona lista para que empece o festival. Bueno, moito do que falar. Que é Compostela Street Festival? Porque é un macrofestival de cultura urbana cun montón de microfestivales dentro do propio festival, non? Sí, a ver, é un festival que ten que todo relacionado coa cultura urbana, no que vai haber desde disciplinas diferentes, uns 500 competidores, vai haber unha zona de open park para que a xente poida introducirse un pouco en cada unha das disciplinas, vai haber talleres para nenos, zonas de relax, o sea, un pouquiño todo que ten relacionado coa cultura urbana. Vale. Cando che digo ter disciplinas, sabrías nomealas? Dicilas todas? Sí. Sí, espero que sí. Teño chuleta aquí tamén, por si acaso. Sí, a ver, bueno, que tamén temos programación de concertos, pero aparte, pues está o Campeonato de España de breaking, vai haber unha competición a nivel mundial de street workout, vai haber un campeonato de big box, freestyle, batallas de gallo, vai haber arte urbano, vai haber 3x3 de básquet, vamos ter unha zona de parkour, unha zona de chase tag, o sea, diferentes disciplinas das que ao mellor sí que me estou olvidando de algunha. Bueno, sí, que decilo eu con miña pronunciación igual, pero bueno, está todo por aquí, sí, máis ou menos. Sí, na web, a verdad que o meu compañeiro Pablo... Está moi completa, O meu compañeiro Pablo fixo un grandísimo traballo na web. Invitamos a todo o mundo que entre na web porque está todo perfectamente todo detallado. Aparte, a localización, que vai ser no Campus Sur. Sí, nun entorno increíble, que sí, sobre todo gracias á universidade, a Javier Rico, que foi o que contactamos para bueno, co inicio deste proxecto, é todo ao redor do estanque, con Fonseca de fondo, o sea, que a zona é espectacular porque aire libre, zona sombreada, césped, o sea, temos todas as facilidades para que un evento salga perfecto. Bueno, ti estás vinculado á cultura urbana, nunca mellor dito, cun negocio que non está moi lonxe dos nosos estudios. No, precisamente se chama Cultura Urbana Shop. Cultura Urbana Shop. Canto tempo que tes esta tenda? Pois abrimos co meu socio Marcos, abrimos no 2004. O sea, xa van 21 anos. Parte deste evento nace de outro evento que empezamos a organizar no ano, por xa non recordo, 2007, 2008, que se chama Compostela Skate. Sí. O que empezou sendo un campeonato simplemente de skate, evolucionou en unha quedada relacionada con cultura urbana. Naquela época, a xente que estaba relacionada con isto, éramos un grupo bastante reducido, nos conocíamos todos, a idea principal era ter unha xornada para nós, para que a xente se mostrase, para que podera competir, para que simplemente era como unha reunión. Aí é onde conozco o meu socio neste evento, que é Pablo Castiñeira, da Asociación Bella Escola, na que el xa leva parte da programación dentro dese evento. Cando falamos de cultura urbana, aqueles que
pues que sabemos que existe unha cultura urbana en Santiago de Compostela bastante importante, non? Todo o que estamos a falar. Este tipo de eventos foi medrando porque tamén foi medrando o interese pola mesma. Praza Roxa, é habitual ver a mozos e non tan mozos facendo break e demais. Está viva esa cultura urbana? Sí, a ver, Sí. co paso dos anos evolucionou a algo diferente da que conocíamos nós cando éramos rapaces. Claro. Pero desde que o breakdance e o skate pasaron a ser deportes olímpicos, hubo como un repunte dentro desta cultura. Con lo cual, eso tamén nos facilita a xente que queremos facer calquer tipo de evento a que as institucións tomen un pouquiño máis en serio, ¿no? Este tipo de... todo este tipo de eventos. Sí, porque antes poderíase ver cos ollos de minoritario ou cos ollos dunha disciplina que aínda quedaba clasificala de algún xeito, non? Porque somos de moi etiquetas, pero isto de ser olímpico, isto abriu... Sí, claro que abriu as portas. Si nos remontamos a fai 15, 20 anos, Sí. era como unha minoría, pois catalogada un pouquiño de bueno, daquela maneira. Isto a día de hoxe pois cambiou o concepto xeral da social, porque o que antes era un graffiti e a xente pois dicía que era vandalismo, hoxe en día son arte urbano que se pode ver en calquer fachada de edificio, ou que se pode ver en calquer museo, en calquer sitio do mundo. Pois con estas disciplinas que pasaba un poquinho igual, claro, que era como skate, que eran pois chavales facendo ruido cun patín, no que vámonos a poñer en tal plaza para que non molesten, pois hoxe en día é unha disciplina olímpica, eso claro que é algo que a nivel institucional é moito máis fácil poder chegar a un punto de acordo para facer este tipo de eventos que non desde anos para atrás. Por sorte, evolucionou a sociedade, evolucionou todo isto, quitando estigmas e quitando erros que a veces a sociedade ten a ver poñer. Nomeaches Batalla de Gallos, entre outras moitas disciplinas. Sí, a ver, isto son Gallos del Norte, pues, un grupo, sobre todo Pumares, é unha persona moi vinculada a todo isto das batallas de gallo, que están xa non de ahora, levan moitos anos. Levan, potentes. E máis, vimos dunha proba que fixeron en Coruña pois, o fin de semana pasado. Isto move moita xente, hai moitos rapaces que é unha disciplina que lles encanta, pois esta asociación, que son os de Gallos del Norte, pois van facer ali unha competición o sábado, en horario... Prefiro que a xente mire na web, porque a ver se me vou confundir ahora cos horarios, pero é xusto un poquinho antes dos concertos da programación nocturna. Vale. Claro, porque estamos falando que isto é todo o día. Hai tanta programación e tanta actividade que tanto o venres o sábado como o domingo está estructurado en que horarios? Sí, a ver, o venres nos vamos facer unha gala de apertura, vale, na que... Bueno, que desde aquí xa invitamos a todo o mundo que veña a gala de apertura, porque os embaixadores que temos no evento se mostrarán os vídeos, podrán charlar, teremos un presentador que vai a guiar un poquinho a charla, na que van a participar María Rozas, porque é unha das personas pois que desde o principio que presentamos este proxecto encantoulle, nos dou o visto bueno a todo, o sea, apostou mogollón polo evento, na que podrá pues, comentar como foi o proceso. Se mostrarán os vídeos dos nosos embaixadores, e despois habrá uns shows dunha asociación que potenciemos xusto antes de que empecen os concertos. Eso é a noite do venres. Noite do venres, vale. Vale. O sábado xa empezamos pola mañán desde as 10 da mañán. Aí empezan as competicións de breaking, xa empeza o Campeonato de España de breaking, empezan as categorías inferiores a sub-15 de skate, empeza o 3x3 de baloncesto, xa empezan os talleres para nenos, temos a zona de Open Park xa aberta, no, que hai instalado un pump track, onde hai instalado unha zona de parkour, na que hai libre, habrá talleres, simplemente pues, para que xente que se queira iniciar, que queira probar, que queira buscar xente pues, cos seus mismos hobbies ou pois que sea un punto de encontro.
faremos un parón a mediodía para comer, e pola tarde, pois, sigue a programación. Segue o lío. E o mesmo domingo, seguramente. Sí, o sábado pola tarde xa empezan as rondas finales do Campeonato de España de break, pola tarde pois, as rondas finales do skate, igual do 3x3 para baloncesto, depois damos paso no escenario principal a, como che comentaba, Gallos del Norte co freestyle, e despois os concertos que nos nombrei, pero bueno, o venres están actuando la Blacky, DJ Mil, André, o Pirata. O sábado, que me saltei ese punto, xa pola noite, pois está Cemirazo, está Lady Funk, está Ricky Hombre Libre. E o domingo, pois, comezamos de 9 ás 10 da mañán, igual, zona open park aberta para nenos, talleres, e aí empeza o campeonato de beatbox. É outra das disciplinas que non sei se nombrei antes, porque a mellor escapouseme, igual pola tarde é cando empeza o Campeonato do Mundo de Street Workout. A programación está vista que o domingo acabe sobre as 8, 9 da noite. Esa é a idea. Xa descansar e preparar a seguinte. Sí, o luns próximo empezamos a traballar na seguinte edición. Claro, falas de probas nacionais, probas do mundo. Claro, lonxe de ser un espectáculo de ocio, de diversión, de accesibilidade para todos os públicos, tamén hai competición en sí mismo, xente competindo entre eles, vamos, competición pura e dura, máis alá do show que pode ser para a xente que se achegue como público, non? Sí, a ver, nós queremos que sea un evento inclusivo, participativo, no que todo o mundo pode participar, pero ademais damos ese toque pues, un pouco máis profesional, traendo probas a nivel nacional. Ese é o punto de que, é máis, nós sabemos que tanto o Campeonato de España de Break como o Campeonato de Street Workout son as probas con máis tirón, porque se vai haber xente participando a un nivel altísimo que non se está acostumbrado a ver en ningunha outra proba. Complicado de ver, por eso, que ten a súa singularidade, que un achegarse ata o Campus Sur esta fin de semana, cousas que non se ven moi habitualmente. No, por eso queremos que invitamos a todo o mundo a que veña. Como é a entrada? Como un pode achegarse? Hai varias ubicacións dentro do propio campus? No, volvo a remitir a web, porque na web aparece, está moi claro, sí. Pero nada, é moi fácil. É todo no redor das pistas universitarias. Vale. Nunha das pistas, por exemplo, que xa é a de baloncesto, aí vai estar o tema do básquet 3x3, xusto hai unha pista de patinaje ao lado, esa é a zona de Open Park. Do outro lado do estanque, que está a pista de fútbol, esa convertímola nunha pista de skate, e o escenario está xusto diante do Vale, pero pagar estanque. Entrada No, é todo de balde. Todo de balde. Bueno, aproveito a entrevista para concienciar un pouquiño a xente de que isto se pode facer desta maneira gracias ao traballo, ás instituciones, o que comentaba antes, María Rozas, porque colaboradores, para que isto sea sostenible nos seguintes anos, invitamos a xente, vamos a ter food trucks, van a estar La Con Lover, os compañeros de Chicha Lover, Sicilia en Boca, Bico de Xeado, con lo cual o que queremos é que a xente veña desde a mañán e pase unha tarde agradable, pero que colabore co festival, comprando a camiseta do evento, aplaudindo ou facendo ruido ou sacándose fotos, pero que participe de alguna maneira. E sobre todo a xente máis nova, non? Porque pode atopar esta fin de semana un hobby, pode atopar unha disciplina, pode atopar un algo que lle faga clic en esas idades máis novas e que poda ser unha experiencia a vivir nun futuro próximo, non? A ver, esa é unha das ideas. Nos, xa para empezar, estamos dentro da programación de benvida da USC para que fomentar dentro dos estudiantes, dos universitarios, que se poidan iniciar, ou xente que non tuvo a posibilidade porque ven do seu pobo, da súa vila, claro, e ali non tiña medios donde poder iniciarse, que busque a
algo, como que comentabas, que lle faga tilín ou que se anime a participar. O bo deste festival é que se pode encontrar xente que lle pode botar unha man o día de mañán, poden facer quedadas, ese é o punto de encontro. E outra parte é que nós, cos talleres para nenos, o que buscamos é que ese neno que se inicia en algunha das diferentes disciplinas que teñamos, pois que en X anos, dentro de uns anos, participe nas competicións. Eso sería o máis bonito dentro do... A canteira que se vai formando e que acaba... Eso sería o perfecto, eso sería a nosa idea desde o principio. Pois ese é o xerme, a primeira edición do Compostela Street, que xa había outras edicións similares e demais, pero que agora pois medra, porque tamén medra as diferentes disciplinas, 10 concretamente, por resumilo de algún xeito. Esta fin de semana, a arte de rúa, a arte urbana, a arte que ven collendo cada vez máis pulo nas propias rúas e que agora se convirte, xa o era antes, pero agora xa, nos estatutos da madurez como sociedade, pois unha arte que nada ten de aquelo que se presumía hai tempo e que unha arte que cada vez dá cobixo e máis refuxio a máis xente nova e non tan nova. Sí, porque sí, falamos claro. da xente nova, pero isto é accesible para prácticamente todo o mundo. Completamente accesible para todo o mundo. Calquera das disciplinas pódense participar desde que tes 3 anos hasta que tes os que sexan. Hasta que decida retirarte. Simplemente hai que ter ganas e enerxía para iniciarse. Na cultura urbana tamén está un estatus, non? Ou eso xa é máis persoal? No, isto é persoal. Eso xa é estética personal. Sí, no? Que tamén se vinculaba moito unha estética a este tipo de arte de rúa. Sí, claro que sí. Sen máis. Sen máis. Alberto, graciñas, tío. Ten moi boa pinta, Pois cando veñas... moi boa pinta. Cando veñas... Andaremos pululando por aí, xa sabes que andaremos pululando. Ten moi boa pinta, porque ten... Se a primeira edición xa ven con esta dimensión, non me quero imaginar as seguintes edicións como pode ir medrando. Penso que esta primeira edición, e corríxeme se me equivoco, xa estaría a un nivel de outros eventos a nivel nacional, e isto, con traballo, con esforzo, con mimo e con colaboración, isto pode situarse a un nivel moito máis alá que nacional. Non sei se poño un listón moi alto. Pero... No, para nada. Esa é a nosa idea. A nosa idea é ir medrando ano tras ano, ir mellorando as competicións, ir mellorando a comodidade tanto dos deportistas como do público en xeral. Cometeremos erros por un evento tan grande no que, como comentaba antes, é de balde, con lo cual non sabemos que afluencia pode xerar... Sí, non hai unha entrada previa que xa se está situando pois nuns mínimos, non? Pero claro, isto non... ademais influe o tempo, porque o tempo vai influir sempre... Estades mirando o tempo ou xa pasades do... En ningún momento miramos o tempo. Sabíamos que non... que seguramente nos faría bo tempo, porque con todo o traballo que levamos neste último ano... Ata o xoves vendres dá bo tempo. Pois o fin de semana vira mellor. Se no, haberá plan B? Non barallamos ningún plan B. Pois pa diante. Chove en Compostela, pois xa está. Tamén é moi urbanita que chova en Compostela. Claro, é parte do máis cultura urbana que chova en Compostela non hai. O gallá que non, o gallá, para facelo un poquinho máis fermoso, sobre todo para o público. Sí, a ver... Con paraguas tamén se está moi ben ali. Parte da programación é sobre un escenario, pero bueno... Fastidiaría máis. O perfecto sería para a comodidade dos asistentes. Pero estamos seguros de que non vai a chover. Xa está, a punto, se acabou. Alberto, parabéns tamén a Paulo. Paulo é o teu... Pablo Castiñeira. Pablo Castiñeira. Pois tamén o mandamos un saúdo e tamén os parabéns que vayan compartidos e para toda a xente que se suma, que dixi a roupar este evento que ten, insisto, moi boa pinta. Vémonos a fin de semana por alá. Perfecto, moitas gracias, Alberto, grazas.